O refugio empezou no ano 75, meu pai e o socio Ricardo colleron un antigo merendeiro que había e convertiron nun restaurante. Empezaron pouco a pouco, desde platos regionais típicos menú do día, a facer unha reforma no ano 88 de todo o local e poñer en valor todos os produtos de proximidade, do mar de aquí. Nós traballamos unha cociña de mercado, nos adaptamos ao que hai ao tempo. Hoxe empezamos coa centola, pois temos o tempo da caza, o tempo dos hongos, ou entonces os cogomelos, non? Pois co selo de Galicia Calidade estamos en contacto con proveedores que teñen unhas mínimas, o sea, que teñen unhas características que son os que nos interesan a nós, que é o produto galego con unha calidade certificada e con unha garantía e con unha trazabilidade moi clara.